O BNG de Meis insiste, nunca existiu un proxecto real para a construción dun parque acuático no concello de Meis. O único que existiu foi un anteproxecto, nin siquiera fixeron un estudio de viabilidade, polo tanto non podemos chamar proxecto, e en ningún momento hubo a máis mínima posibilidade da construción, xa non dun parque de Meis, sino de urbanizar o Monte de Penente. O alcalde non deu a licenza porque non quiso dala. A súa intención foi retrasar todo porque non tiña parque acuático, pero tiña que manter o engano aos veciños. Os nacionalistas presentaron esta mañá ante os medios documentación relativa aos trámites realizados polo goberno local na Xunta de Galicia. Aseguran que nas xestións feitas non se fai referencia á construción dun parque acuático. Tampouco coincidirían as datas. En febreiro non podía estar esperando pola resposta da Xunta, porque nunca lle fixo ninguna pregunta por escrito á Xunta ata o 25 de marzo. Aparece outro dato definitivo que demostra esta estafa: o desestimento do proxecto do propio parque acuático. Cito literalmente: esta alcaldía pon no seu coñecemento o desestimento do expediente clave 2019/0019, por canto en breve procederase a remitir nova documentación a efectos de determinar o alcance do proxecto. Por iso acusan o goberno local de empregar a construción do parque acuático como ferramenta electoral, prometendo aos veciños a creación de postos de traballo. O alcalde, sabendo que non ia haber parque acuático e co desestimento xa enviado á Xunta, seguiu mentindo, non só dicíndolle a xente que iba a haber parque sí ou sí, senón que seguiu recollendo currículos no concello, estafando aos parados, prometéndolles uns postos de traballo que sabía que non existirían xa máis. É como se eu prometo agora que imos a facer o centro da NASA en Meis e vos vou a dar 5.000 postos de traballo. É falso, é mentira, é unha entelequia. Segundo o BNG, o proxecto para o futuro parque empresarial no polígono de Meis, presentado polo goberno, tampouco é unha realidade. Aseguran que pediron facturas sobre o traballo realizado até o de agora que non lles foron entregadas.